Pois dime, como che deu a ti por traballar a madeira? Bueno, foi unha cousa que toda a miña vida tuve ganas de facer talla. Xa de pequeno me gustaba moito andar coa navalla facendo cousas, pero claro, as circunstancias da vida pois non me deixaban tempo. Agora, por certos problemas, pois tiño tempo e me deu por empezar. Empecé coa talla e ao pouco tempo empecé co ferro tamén. Un resto de chatarra que fui encontrando e a facer cousas con chatarra. E ao final, pois, surgeu que surgeu entre compañeros e tal, Manuel Oriando, para fazer exposicións, e foi como empecé todo, será. Tallo con motosserra, ao principio, a parte das pezas, e despois acabo con gubias, e outras veces fago con navalla, según as circunstancias, e onde esteña e como esteña. É o que se me mete na cabeza da noite, claro, evidentemente. E iso foi a miña forma de empezar.